O grupo NOS debe o seu nome ao título dunha revista dirixida por Vicente Risco. Os compoñentes do grupo NOS son Vicente Risco, Ramón Otero Pedrallo, Antón Losada Diéguez e Florentino López Codillas. Son un representantes dunha xeración de inadaptados que descubrirían a cercanía a Galicia despois dun periplo por culturas extrañas. De formación intelectual, estes homes realizaron un valioso traballo de estudio e fortalecemento da cultura galega. Vicente Risco foi un galeguista conservador do século XX e, a súa vez, unha das figuras máis importantes da cultura galega. Unha das obras máis destacadas de Vicente Risco foi O bufón del rei, que está ambientada nunha imprecisa idade media. Otero Pedrallo é un importante escritor galego que traballou en distintos xéneros. Florentino López Cubillas foi un intelectual galego que tivo un compromiso coa divulgación da cultura galega a través da Real Academia Galega. A súa prosa galega está caracterizada pola seguridade e equilibrio retórico. Nun primeiro momento, as inquedanzas deste grupo non tiñan nada que ver coas das Irmandades da Fala. Sen embargo, despois, os tres membros do grupo introducidos por Usada Diéguez adírense á causa colectiva defendida polas Irmandades da Fala que entran de cheo no galeguismo. Os homens das coa divulgación da cultura galega a través da Real Academia Galega. A súa prosa galega está caracterizada pola seguridade e equilibrio retórico. Nun primeiro momento, as inquedanzas deste grupo non tiñan nada que ver coas das Irmandades da Fala. Sen embargo, despois, os tres membros do grupo introducidos por Usada Diéguez adírense á causa colectiva defendida polas Irmandades da Fala e entran de cheo no galeguismo. Os homens da aceleración NOS, despois dunha viaxe polo mundo en busca de temas exóticos, descobren que Galicia e a súa xente constituen a máis apaixonante aventura intelectual.